A pasada semana, operarios municipais da Pobra procedían á reorganización das prazas de estacionamento do barrio do Lagar. A maioría delas pintadas en cor verde serán exclusivas para residentes. Os usuarios deberán contar coa correspondente tarxeta acreditativa, que xa se pode solicitar na Policía Local. Os principais son estar empadroado no concello, ser propietario ou inquilino de vivendas na zona, así como titulares de establecementos comerciais ou acreditar a necesidade de acceder ao domicilio mediante un vehículo. A xente que reside no Lagar e que está empadronada aquí tamén no Concello, pois pode empezar a solicitar esa tarxeta, que non ten ningún tipo de problema. A solicitud simplemente consiste en vir por aquí, polo Concello, e xa os atenden aquí mesmo na Policía Local. O administrativo correspondiente pois xa os atende e xestiona a tarxeta correspondente. A medida entrará en vigor nos próximos días unha vez se aproben as modificacións que limitaban o tempo de estacionamento. En paralelo, o Concello está a piques de pechar un acordo cos propietarios dunha parcela na zona para habilitala como aparcadoiro. Vamos a proceder incluso ahora no próximo pleno ordinario, pois a modificar eses dous artigos, non, da ordenanza para que non haxa problemas polo horario de aparcamento. Pero o comezo será prácticamente inminente, en canto podamos. Tamén é que empezamos polo Lagar, porque o Lagar é o sitio, digamos, máis complicado para aparcar. Somos conscientes dos problemas que teñen os veciños desa urbanización, entonces decidimos comezar por aí. Pero non só eso, tamén estamos facendo algunha xestión para poder utilizar unha zona que é privada, pero estamos intentando alcanzar un acordo, non, para facer un convenio de uso e que nesa zona tamén poda pois aparcar a xente do Lagar, e esperamos que sea pois algo rápido tamén. Co obxectivo de facilitar a implantación da nova medida, o Concello habilitou un prazo para que as persoas que reúnan os requisitos poidan solicitar e obter a tarxeta, polo que de momento non se están a efectuar sancións.